Estes pés non se arredan ante retos ben grandes. De feito, estes pés decidiron que enfrontándose a eles todo iría sobre rodas. Ola, chámome Laura e teño 8.400 plantas de pemento de Padrón. Atopámonos na parroquia de Saiar, en Caldas de Reis. Aquí é onde medran as 8.400 plantas de pemento de Padrón de Laura. E así, esta supermuller aténdeas todas co mesmo esmero. Así están de bonitas. O proxecto da nosa amiga chámase Uns pican e outros non. E a cousa está moi ben nomeada, xa que Laura cultiva dentro do seu proxecto variedades picantes e outras que non pican nadiña para aqueles que lle teñan algo de medo ao asunto. Laura cultiva, atende todos os labores administrativos e os pedidos e tamén organiza visitas didácticas para que os máis pequenos aprendan e se divirtan a un tempo mentres coñecen o traballo de labregas como ela. Imos comezar a xornada con esta muller polifacética apañando pementos e sabendo como foi unha entrevista de traballo a que lle fixo ver claramente cal era o seu destino. Eu fixen comercio internacional, entón, evidentemente, comecei a traballar do meu, traballei de comercial, traballei de administrativa, e, bueno, estaba sempre con traballos precarios e demais. Que me pasou realmente? Bueno, eu sempre quixen montar un negocio, o que pasa que non sabía cando. Tiña esta idea na mente, chámame e dime, mira, se ves a entrevista de traballo, só con que veñas, co teu currículum, tes o posto fixo, e era do que eu había estudado. E pensei, no? E dixen, non quero meterme nisto, tiña ambición, cría neste proxecto, entón, pois, metime todos, evidentemente, pensando esta estola, porque ofrecenche algo estable e demais. A idea que temos dos agricultores é como, méteste en agricultor porque non tes outro traballo para facer, non tes onde caerte morto e demais. Entón, bueno, nada máis lonxe da realidade. E decidí por iso. En total, teño 8.400 plantas. Todas plantadas por min. Evidentemente, ao final da campaña xa estás un pouco canso delas, porque son moitos meses, son moitas horas, moita dedicación. Pero, sí, foron as plantas que máis me gustaron. Dígolles algo. Cando un ten 8.400 plantas de pemento de Padrón, compre darlle a cachola para inventar algo que che permita apañar a unha velocidade superior. Sirva de exemplo o carriño no que vai montada Laura. Isto é un carro de recolección. O normal é que se utilicen delantais, que é o típico de Herbón. Cal é o problema? Que estaría seguido agachado, dores de espalda, ter que cargar seguido con moito peso e demais. Dixen, isto non me gusta, teño que buscarlle unha solución. Por aquí non atopaba solución, entón empecé a investigar pola zona de Andalucía. E este carriño que utilizan para a recollida de fresas, entre outras cousas. Entón, este carro en que consiste? Bon, ten unhas rodas, vale? E realmente este carro é só unha parte metálica, vale? Pero claro, se ti vas a estar tempo sentado, evidentemente necesitas poñer as tablas, pois bueno, para ir cómodo. Cando levas o mercancía, as tablas retírala, e ti, pois, moves o carro. Entón, cando ti o fas así, terminas canso. E a medida que che van pasando as horas, vas como máis encollido, vais así, e ao final baixas o rendemento. Mentras que se va sentado, bueno, nin odias tantos pementos, importante, e non terminas reventado cando chegas a casa. É un factor moi importante. Aparte que, co paso dos anos, ti tes que cuidar a saúde, non esperar a que xa teñas unha ciática para decir, bueno, agora voume cuidar. Entón, bueno, esta é a idea dos carros. Ese invento é fantástico para que a columna vertebral non teña data de caducidade. O caso é darlle a cachola. Ben sexa para desplazarse, de volta con Laura, a nosa produtora de pemento de Padrón. Temos a Laura ben cómoda no carriño que usa para apañar mirando o seu teléfono móvil. Que podería estar lendo o xornal? Podería. Que podería estar cheirando nas redes sociais? Pois tamén, pero non. Laura está traballando. Vexamos como. Vale, aquí o que temos, bueno, digamos que é unha aplicación. É moi importante, sobre todo nun invernadoiro, saber cal é a temperatura que temos, vale? Ao principio só medíamos
de maneira natural neste termómetro e higrómetro que temos. Vedes que o tiñamos no alto. Pero o novo que instalamos este ano, que vemos aí no medio das plantas, ten un motivo específico, vale? Unha cousa é a temperatura do invernadoiro, pero a nós o que nos preocupa é a temperatura das plantas, porque é o que nos interesa, é dicir, nós o que lle pasa o plástico do invernadoiro danos igual. Entón, evidentemente o temos no móvil. Temos a temperatura, temos a humidade relativa. Vemos os gráficos, vale? Que, por exemplo, ahora mismo teño por horas, tamén o podo ter por días. Pois que os datos que temos, vexo que a temperatura está se elevando moi rápido, o ideal sería abrir as ventas. Vale, aquí isto, bueno, son as ventanas do invernadoiro, vale? Entón o que facemos con isto, con esta manivela, é baixalas ou subilas. Se o que queremos é que haxa máis ventilación, damos a manivela e imos subindo. Entón, facemos así e temos unha ventilación maior. Que corra o aire. Estes pementos non poden estar mellor coidados. É tempo agora de coñecer outro piar de uns pican e outros non. O proxecto de Laura. Laura adoita recibir visitas organizadas dos máis pequenos para que comproben cos seus ollos de onde saen esas cousas tan saborosas que comen na casa. Velaí temos a Yarai, a Bela, Sara e Oliver. Estes nenos tan aplicados andan a pintar a Breogán, o pemento mascota do proxecto. Laura vailles propoñer como actividade que repliquen iso que teñen aí diante. Vexamos que é. Esta é unha casa de xoaniñas. É moi interesante que os nenos o poidan facer na casa e sen moitos materiais. Entón, aquí, por exemplo, temos ovos de xoaniña que xa saíron, temos as crisálidas que xa se converteron en mariquitas, aquí temos dúas que se van converter en mariquitas, e aquí temos unha xoaniña adulta. Aquí temos terra, isto aproveitamos pois unha botella de auga, entón metémoslle canas, metémoslle palos, a idea de facelo así é que sexa o máis natural e que despois se acostumen a ir trepando. Tamén lle temos para beber, unha cousa que creo que é moi curiosa é que non lle podemos botar auga directamente aquí, vale? Que temos que meterlle unha gasa, vale? A gasa podemos ver que está empapada en auga. E isto é moi importante, porque evidentemente nos días de calor, se non teñen onde beber, pois igual morren. Xa sabedes o que é unha casa das xoaniñas, verdad? Sí. Queredes facer unha? Sí. Parece por fácil? Más o menos. Cada unha destas pezas que necesitades para facer a casa das xoaniñas están escondidas nesta parcela. Conseguiredes atopalas? Sí. Pois, a por elas! Mima, que ansia viva! Sí que son guindillas estes rapaces. Conseguirán atopar as pezas da casa das xoaniñas? Eu diría que sí. Verémolo á volta nos cultivos de Laura.